Porque, como ben decía o portavoz das asociacións, todos nos coñecemos e temos que saber convivir. Temos que sair hoxe de aquí sabendo convivir da mesma maneira que soubemos convivir ata hoxe. E para non perder máis tempo en argumentos, porque creo que efectivamente durante estes meses todos tivemos ocasión de poder falar entre nós e de poder contarnos cales eran as nosas preocupacións e os nosos puntos de vista, o que a xente e os votantes e os cidadanos de Monforte e os que non votan e os que non viven en Monforte esperan de nós é que digamos que é o que imos a facer hoxe aquí. E eu quero decir, como único mensaxe desta sesión plenaria, que nós, como grupo de goberno, imos a apoiar a retirada do plan. Imos votar que sí a retirada deste plan pola sencilla razón de que nós, como goberno, temos que xestionar os intereses de todos os veciños, pero os queremos xestionar contando con eles e contando con vós. Porque efectivamente de nada sirve gobernar sin ter o apoio da xente que nos pon aquí para gobernar. E por eso, porque queremos escoltar a xente, lamento profundamente que, por exemplo, no tema do hospital, donde saíron 9.000 personas á calle, non haxa a recepción e a receptividade das 9.000 personas que saíron á calle e das que non saíron reclamando ou en contra da xestión única provincial en Lugo. Por eso creemos... que escoitar a xente hai que escoitala sempre. Hai que escoitala para o plan xeral e hai que escoitala para o hospital comarcal de Monforte. Por eso, cada quen, efectivamente, cada quen terá que asumir como se comporta de diferente maneira, como escoita nuns casos e como hai algúns políticos que se negan a escoitar aínda que salga toda unha cidade á calle. Por tanto, se nos poderá criticar todo o que se poda criticar, pero desde logo nunca tivemos dúbidas de convocar este pleno e nunca tivemos dúbidas de facer o que a xente quería. Silencio, por favor. E por suposto que tamén agardo e espero, e además o sei, que non era de esperar que, por suposto, en situacións así haxa quen queira levar o gato á auga. Pero eu estou por encima, e creo que debemos de estar por encima, de certas consideracións. Hoxe se vai votar aquí a retirada do plan e haberá plan cando toque e cando sexa, e non serei eu, nin nós, nin este goberno, quen poña plazo, nin poña data, nin diga que non ten que facer, nin como hai que facelo, porque en definitiva o teremos que decidir entre todos. Nada máis e moitas gracias. Quen ten unha responsabilidade política, como cargo representativo que é, ten a obriga de respetar a decisión da maioría. Esta ten o dereito de exixila e aquel a obriga de dar. A sociedade debe exixir e insistir na obligatoriedade de cumprir os compromisos. Hoxe aquí hai moita xente e teño que decirvos unha cousa. Estades defendendo os vosos dereitos. Estádelo facendo correctamente e, polo tanto, teño que felicitarvos ampliamente. No caso que hoxe nos trouxo aquí, non fun ou fomos capaces de acadar o consenso ou acordo necesario. Por eso penso que o máis ético e o máis democrático é aceptar a opinión da maioría que se ten pronunciado no sentido de retirar o plan xeral de ordenación municipal. Imos a votar a favor da proposta de retirar este plan porque temos a certeza de que o sentir maioritario da población é que sexa retirado. Nada máis, moitas gracias, moita sorte e, sobre todo, felicitarvos polo comportamento
tan respetuoso que tuvestes. Temos que facer, facemos o que a cidadanía nos pide que fagamos e, por tanto, nada máis, moitas gracias e agora xa pasamos á votación. Votos a favor. Queda aprobado.